Acceder a Internet con calquera dispositivo móvil é posible desde fai tempo en prazas públicas como a de San Marcos. Agora tamén o serán os concellos adheridos ao Innovate, entre os que se atopan todos os mariñaos a gaso de Foz, que rexitou esta nova aplicación maila supor custa algún para as arcas municipais. Non lle supón ningún coste o concello, todo o contrario, lle aforra cartos, porque está estimado unha media de 35.000 euros os cartos que se lle aforran por concello, sendo cómputo total de 2 millóns de euros. O novo paquete foi presentado en Viveiro, onde arrancarán os traballos este mesmo verán. Instalaránse 3 puntos wifis por concello cunha velocidade de 256 Ks por segundo. Prevese que antes de que finalice o ano, os mariñaos terán acceso ao wifi libre e gratuito nos seus municipios. Se iba a dinamizar as novas tecnoloxías, pero tamén se vai a dinamizar a actividade nos centros urbanos, nos cascos históricos, como no concello de Viveiro, porque serán moitos usuarios que veñan a facer uso desta plaza wifi. Cada concello terá a súa disposición un equipo de 12 dinamizadores TIC para resolver dúbidas e ofrecer asesoramento personalizado.